despedimos de infantil. Pasaron xa 6 anos máis. E aquí estamos, para despedirnos de primaria, do noso colexio, dos nosos compañeiros máis pequenos e tamén das nosas profesoras e profesores. Vai ser unha tarde de moitas emocións. Pero non só nos despedimos os de sexto, senón que tamén se despide a nosa mestra Marta, e por iso estamos convocados hoxe aquí para facelo con moita música. Faremos un percorrido musical con algunhas das cancións que aprendemos nestes cursos e participaremos todas as nenas e nenos do colexio. Comenzamos co alumnado de infantil, primeiro, segundo e terceiro de primaria, que cantarán 3 cancións. Comeza a escola, canción de outono, que viva a paz e o amor.
porque aprendimos un montón. En quinto, tivemos a Mala, pero todo o primeiro trimestre tivemos con José, o sustituto de Mala. Miriam é a profesora coa que estamos actualmente. Estamos pasando genial con ela. Ao empezar, o colexio tocounos con Eva en educación física, pero despois cambiouse e agora danos María José. Marta danos música e ensínanos moitas cancións e con Rosa e Johan aprendemos un montón de inglés. Tamén con Virginia traballamos as emocións. Agradecemos moito o amor e agarimo que nos deron todos os mestres e mestras. É unha pena que este ano nos vayamos do colexio, pero sempre recordaremos a todas as nosas mestras. Querémolas un montón. Agora é aquela para a percusión corporal e a pequena percusión con el juego de los instrumentos e clap clap sound. Esperemos que nos guste.
Así, os alumnados de terceiro e cuarto de primaria van tocar unhas cancións, Danza del Fuego e Himno de Alegría. Seguimos coas flautas doces e agora o alumnado de quinto e sexto de primaria imos tocar Titanic e Aleluya.
e volve con moi bons recordos desta etapa. Eu levo aquí desde que teño 3 anos e é un dos mellores recordos que vou ter. Todos os amigos, amigas, profesorado, as actividades... Pasou tan rápido o tempo e non me costa creer que o primeiro curso vou para o instituto. Tes toda a razón, pero seguro que as futuras etapas son igual de boas. Moitas grazas a todas as mestras e mestres que estiveron